proxecto multidisciplinar, que consiste en facer algo que agora está moi de moda, pero que é o primer proxecto que se fai en toda Europa deste tipo, a nivel educativo. Entón, participaron 4 centros, un foi o que fixo a reestructuración do que é do chasis, corte, reparación de motor, pintado. Outro foi o que fixo a parte de diseño de gráfico, de artes gráficas, de recipientes, anagramas. O outro centro foi o que fixo o que é cálculos nutricionales, tipos de menú, máis saudable, menos saudables, calorías. E despois o último centro, o de hostelería, é o que vai levar a cabo todo este proxecto na calle, ben sea para centros escolares, no noso propio centro ou para desplazarse a facer eventos especiales deste tipo. Hay salmón, luego ensalmillada y luego de postres una brocheta de